Hoxe coñecemos os gañadores do Chan Tapas. No que respecta á tapa innovadora, a tapa Armonía de outono sobre solombo de tenreira do Tropic Café foi a mellor valorada polo público que participou no certame. No segundo posto, o Sorpresa Cantón do Bar O Cantón acadou un importante número de votos do público. E na terceira posición da tapa innovadora, a Cervecería Cheers, coa tapa Dando a Lata, fíxose cunha boa valoración dos participantes. A Asociación de Comerciantes e Empresarios publicou hoxe as tapas máis votadas nos pasaportes que se entregaron ao público participante que percorreu os bares de Chantada en 3 fins de semana de concurso. A outra categoría na que concursaba cada establecemento foi a tapa tradicional, onde a Cafetería Sil resultou gañadora coa denominada Tapa Tradición. En segundo lugar nos votos do público quedou o Casino coa súa lasaña de carrilleiras. A terceira máis votada foi a tortilla da Peña do Tropic Café. En total participaron 14 establecementos hostaleiros da localidade nesta última edición do certame. A Cervecería Cheers, o Capitol, Café Bar Plaza, Manix, Mesón Orcha, o Casino, Cafetería Sil, Bar Miño, Montecarlo e máis que tapas xunto co Café Cantón, a nosa casa Tropic Café e Café Bar Parada. A entrega de premios aos gañadores terá lugar nun acto organizado pola Asociación de Comerciantes a vindeira semana xunto cos gañadores dos lotes de artesanía, lote de cervexa artesá e os premios individuais de cada establecemento. No Telenovar de hoxe xoves e no de mañá venres emitiránse en 2 quendas os sorteos dos regalos de cada establecemento e tamén dos que reparte a asociación entre os concursantes do Chan Tapas. Estean atentos para saber se son algúns dos gañadores os que se porá en contacto a Asociación de Comerciantes e Empresarios.